Outro incendio nun edificio de 6 andares situado no centro de Redondela obrigou a desaloxar todos os veciños sen que se producisen feridos. O lume calcinou un cuarto das vivendas, pero a fumareda causou danos importantes en varios pisos. A alerta saltou pouco despois da 1 da tarde no quinto piso. Un dos veciños avisou ao propietario que, por sorte, non estaba na casa nese intre. O home traballa na hostalería e pasa pouco tempo na vivenda que quedou arrasada polas chamas. Cheguei aquí, claro, non se podía entrar porque o fume saía pola porta, era inmenso, non? Bueno, nisto xa estaba a policía, bombeiros, xa foi unha cousa moi rápida. E resulta que o tema sei que foi por un enchufe da habitación que instalou e provocou o incendio, non? A miña habitación ardeu toda, todo o que tiña alrededor, roupa, documentación que tiña ali, cousas, non? Bueno, fastidiou o material todo, puxo moi negro todo, non? Na verdad. Dada a intensidade da fumarada que causou unha grande alarma no centro de Redondela, axentes da Policía Local e máis da Nacional axiña comezaron o desaloxo de todo o inmoble sen que se rexistrasen danos persoais. Os pisos lindeiros tamén están afectados e compren reparacións. Acabamos de entrar ahora en casa e está todo lleno de humo, todas las paredes todas sucias, el suelo. Hoy ya no podemos, ahora vamos a comer fuera, ya no podemos de momento hacer vida en casa. Hay que pintar todo, limpiar todo, primero limpiar todo, que tienen que venir a limpiar las paredes, el suelo, todo. Os veciños son unha maravilla, teño veciños que son familiares, non son veciños, e me doi moito porque os pisos deles quedaron moi afectados, non? Tamén quedoulle todo negro, todo, a fachada, todo. Jodín. Na extinción do lume colaboraron efectivos dos bombeiros de Vigo e do Baixo Miño. Un cambio